E xa que vostedes agora andan aí paseando o cadro de Castelao sobre Bóveda da reelección do mestre, demostren que hai algo máis que fachada, porque vostedes son moito de fachada nestes temas, e voten a favor desta PNL que pide oficializar o Día da Galiza Mártir, pide un programa arredor da derradeira elección do mestre e pide tamén unha política pública da memoria en Galiza. Todas as persoas que aparecen nesta fotografía foron masacradas, foron encarceradas e foron condenadas ao exilio. Isto é o que truxo o fascismo franquista a este país. Non se pode facer declaracións para a galería, como fan vostedes aquí, e negar a homenaxe ás víctimas da represión franquista mediante a oficialización da data do 17 de agosto. Non se pode botar bágoas de crocodilo ao pé do cadro de Castelao e ao mesmo tempo cuspir na súa memoria e na de Bóveda. Vostede dixo aquí que Bóveda era de todas e de todos e que o querían moitísimo, se de todas e de todos e o queren tanto, aprobemos neste Parlamento un acordo unánime de todas e de todas para facer a Bóveda de todos e de todas, que a súa memoria sexa compartida porque as máximas institucións galegas, o Parlamento e a Xunta, celebran a data do seu asasinato. É que pura incoherencia.